Boas, festivaleiros! Que tal? Como estades? Benvidos ao meu canal. Cabeceira. Hoxe, como estaba un pouco cansada de enumerar cousas e de rayar a cabeza con enumerar cousas, vou facer un vídeo así co que me salga de dentro. E bueno, para empezar quería explicarvos un pouco como naciu a idea de Galicia Fest. É un traballo final de grau que facemos 4 alumnas da Universidade da Coruña. Vale. Ao principio non íbamos facer isto porque non nos decidíamos, había moitas ideas. Unha delas creo que a que estaba así con facer Galicia Fest era facer outro documental, pero sobre os, como se chama? Negocios, bueno, os negocios gallegos así que están como en decadencia. Pero non nos parecía que, mirando os pros e os contras, non nos parecía que eso fora a ir moi adiante. Entonces, ao final, decidímonos por facer o tema de festivales, porque nos pensamos, e imagino que todos estaréis de acordo, con que hoxe en día os festivales están nun boom. O sea, temos festivales por todos lados. E nos queríamos saber, pois, como empezou isto, desde onde ven esta tradición de facer o festival con nenos, con actividades durante todo o día. E entonces, pois, foi cando nos puxemos a investigar e a empezar a como facer nacer o noso documental. Eso, que nos puxemos en contacto con moitos organizadores dos festivais e de aí naciu a idea tamén de facerlles entrevistas para a página web porque pensamos que o noso documental o mellor estaba máis orientado a outro tipo de público, que o mellor non vería a nosa web e si vería o documental e no mismo habría xente que só vería a web e non vira o documental. Muy bien, sí que me da. Un aplauso para usted. Que, por certo, o documental tede que ver porque é moi interesante, porque fala desde a ditadura hasta a día de hoxe. É moi interesante. Pero, aparte desto, quixemos facer eso, unha web na que recoller distintas entrevistas a organizadores, grupos, persoas que patrocinan os festivales e coñecer a súa visión do festival desde o seu posto, vamos. Bueno, hasta agora o que fixemos foi contactar ca xente, obviamente, primeiro contactamos con eles para conocelos, que nos contaran un pouco o que sabían, e despois para facerles as respectivas entrevistas para o documental ou a web ou o que fora. E cando empezamos con isto pensamos que iba a ser moi complicado, que a xente non iba a querer contarnos a mitad das cousas, e, sin embargo, encontrámonos nun sector no que todo o mundo che axuda, no que todo o mundo é amable, no que todo o mundo intenta que salgas adiante. A verdade, desde Galicia Fest queremos agradecer a todas esas persoas que nos axudaron tanto. Gracias, gracias y gracias. Estamos grabando moitos concertos, como vedes nos after movies, gravamos a xente, gravamos os concertos, gravamos todo o que sucede no festival, pero tamén teño que dicir que vai haber moitos festivales, bueno, moitos non, algúns, que non ides ter after movie, nin blogs, nin nada deso, porque son os festivales reservados para o documental, como é o Revenidas, como é o Pardiñas, como é o Ortigueira. Entonces, claro, tampouco vamos estar aquí facendo 50 vídeos de distintos festivales se xa vai toda a súa historia nunha plataforma concreta. Ademais, este proxecto conta con como unha innovación que non sei cando veredes por YouTube, pero só vos digo que se tedes gafas destas de ver realidade virtual ou aumentada, nunca sei diferenciar moi ben. Virtual. Realidade virtual, pois que así es ter que utilizar. Que se non as tedes tamén o vades poder ver, pero cas gafas mola moito máis. Que tal o pasamos? Pois genial. A ver, a veces unhas pasan o mellor que outras, por exemplo, a nosa compañeira Nerea, pois non era o seu tipo de música o de Ouren Rock, tampouco era o meu tipo de música o Porta América, pero aínda así, pois pasámoslo ben, e disfrutamos, e vivimos a vida. ¡Fiesta! ¡Esta noche en el tercero A! ¡Fiesta! E bueno, dentro de todo isto, por que Catuxa? Bueno, a ver,
remontémonos no tempo. Fai un ano, algo máis dun ano, Cris, Julia máis eu intentamos facer un vídeo para YouTube moi penoso. O sea, pero que moi penoso. Unha parte do vídeo era vernos a nós na cámara, vendo Aquí no hai quien viva. Yo estoy flipando ahora mismo. Así de penosas somos. Obviamente ese vídeo nunca salió a luz. Pero cando empezamos con Río de Festivales pensamos que sería interesante que a xente tuvera unha persona, pois como a min, porque ninguna das outras quería poñerse diante da cámara, que lles contara un pouco sobre os festivales de Galicia. E así foi como nacín eu. E obviamente, pois dixen, pois esta chica pois terá un Instagram, porque non vai ser aquí unha tipiña sin máis un YouTube, non, pois un Instagram. E así nacín eu. E agora a verdade é que estaba un pouco estos huevos de facer cousas de enumerar, e entón fixen este vídeo. Que non sei como está quedando? No, pero bueno. A ver. Unha voz espiritual di, está ben. E hasta aquí o vídeo de hoxe. Non sei como saliu, non sei se vos gustará ou non, pero penso que debería de saber, o sea, desde a miña opinión, necesitaba que vos souberades un pouco máis sobre o noso traballo. Espero que solventara bastante as vosas dúdas. Nada, que suscribidevos, campaíña, man me gusta se vos gustou o vídeo, e todo ese rollo que vos solto sempre, aparte das miñas redes sociales. Adeus, festivaleiros.